moi bonitas, que están entre bambalinas. Pasoulle un pequeno detalle. Ímonos levar mal, ao final. No, pero non ten nada de malo, simplemente que... Bueno, conta que veña. Sigue. Dalle. Ás veces piden autógrafos. Continúa. Bueno, pois había unhas bailarinas... Sí, arranca. Arráncalo, Carlos. Había unhas bailarinas aí, que siguen aí, que ides ver despois, moi guapas, moi exuberantes, moi majas, e veu unha delas a pedirme un autógrafo. E eu ilusioneime todo, e ao marchar dixo, a mi abuela le va a encantar. A ver, moi errado, non? vamos mandar un mensaje para as abuelas e parnais de Galicia. Libro de familia acabou. Cando unha cousa acaba, non hai máis. Malo, un cacho. Casar, non casei con ela. E non pegarme cos paraguas pola calle, por favor. Ben, unha vez dado este aviso a navegantes e a navegantas, imos presentar o grupo que ven a continuación. É a compañía profesional do Ximnasio 2000 Fusión Aguilar, que realizará unha original coreografía de flamenco oriental con abanicos. Sandra, Sofía, Laura e Alicia bailarán esta coreografía de Aurora Prada. Adiante.
con vos. Queremos agradecervos a vosa actuación. Estamos indo tan longe que casi saímos na pantalla. Que tal? Queremos saber un pouco que é o que vos trae. Rubén, co teu permiso vou ir un pouco cara a onda. Si, ponte no medio, ponte no medio. O Que é o peor que non vos é trae? cando che sacan esta altura dacha risa. Sabedes, Rubén está Con moi a tacóns. gusto aquí. O peor é cando che sacan sin tacóns, sabes? Podes seguir, sabes? A la abuela, hola. A toda a vida. Mira, queres poñerte aquí no medio? No, Mellor estás máis estou ben aquí. arroupado. Moi ben, quería saber un pouco que foi o motivo de quererdes participar nesta gala benéfica, porque o altruismo... Dalle o micro que non ten... A ver se emocionaron. Hola. Pois somos todas alumnas do Ximnasio 2000 e David, que é o rapaz que está a organizar isto, pois viunos nunha actuación e convidounos a actuar. E falou con Aurora, que é a que fai as coreografías, Aurora Prada, e comentou un a nós, e dende logo encantadas de participar, porque o ximnasio sempre, ali onde haxa algo que implica solidariedade ou algo, pois sí que vai a participar. Como non vai a participar? Claro. Nalgo como isto, non? Pois nos agradecemos moitísimo o xesto e imaginado o público que están encantados de vervos actuar e queremos vervos moitas veces. Moitas grazas. Saludos a abuela. Bueno.